Co obxectivo de detectar casos asintomáticos vai estar este cribabús aquí na Praza García Barbón todos os sábados de agosto en horario de mañá e de tarde. Este obxectivo de detectar asintomáticos entre a poboación máis nova nesta quinta vaga da Covid-19 levou a área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras a buscar alternativas que acercasen as probas diagnósticas ao público xeral. Deste xeito naceu o cribabús, un dos habituais vehículos de doazón de sangue convertidos nun dispositivo de probas de antíxenos ao que se poderá acceder cada sábado do mes de agosto. Xa estivo presente a pasada semana, na que se xuntaron colas de xente para ser atendida, e tamén no día de onte. En ambas as dúas ocasións se detectaron novos positivos. Trátase dunha maneira de facer cribados dun xeito máis coteán e facilitar a asistencia dos máis novos aos mesmos. Lembren que os próximos días 14, 21 e 28 voltará a estar presente na Praza García Barbón da vila de Verín.